Esta mañá presentábase no Concello a segunda edición da carreira solidaria Móvete pola Diabetes, organizada pola Asociación Anedia. A proba terá lugar o sábado 29 de xullo a partir das 8 da tarde. Estará aberta a todas as categorías, dende sub-6 ata a máster, tanto masculina como feminina, incluindo ademais a modalidade de zapatilla inclusiva. O circuito habilitarase no tramo da fachada marítima, comprendido entre a Praza Alcalde II Durán e o Peirao Comercial, con distancias acordes a cada unha das idades dos participantes. Tanto o Concello como a Anedia destacaron a importancia desta carreira, que ademais do carácter deportivo busca visibilizar sobre unha enfermidade que afecta ao 14% da poboación española. Ademais, aquí se xunta deporte e saúde, é dicir, estamos falando de que queremos, sobre todo, visibilizar que ter unha enfermedade non impide que ti podas realizar unha práctica deportiva, que é totalmente compatible e que incluso hoxe en día cada vez máis ningunha doenza impide pois que alguén poda ter poda practicar un deporte no ámbito que sexa. Quen non conoce hoxe en día alguén que teña diabetes? É dicir, no teu entorno, se é diabetes tipo 1, se é diabetes tipo 2 ou outros tipos de diabetes, todos temos alguén coñecido. Entonces, cada vez é máis necesario facelo visible, porque é algo que non se suele, digamos, darlle importancia. Pois teño un pouco de diabetes, sí, me dixeron que teño azúcar alto, pero non somos conscientes de todo o que implica, non? O prazo de inscripción xa está aberto, podéndose realizar ata o vindeiro 27 de xullo, a través da páxina web carreirasgalegas.com. O trámite será de balde para as categorías menores e tamén para a de zapatilla inclusiva, mentres que haberá que aboar un importe de 6 euros nas adultas. Todo o recadado irá destinado a subvencionar os campamentos de verán organizados por Anedia.